En nome de Xerais, expresar a nosa gratitude a todas e cada unha de vosotros, as persoas que participades nesta presentación de Terraza, o novo libro de poemas de Fran Alonso. A nosa gratitude a Gonzalo e Maribel por acollernos unha vez máis en Cartabón, e a nosa gratitude, a nosa beizón a Yolanda Zúñiga, que glosará e falará do libro do que ela considera oportuno. A verdade é que estamos moi ilusionados porque sabemos que Yolanda está traballando moito en moitas cousas e iso nos produce gran satisfacción. Para min, claro, non é fácil falar de Fran, imaginados o que pode ser para min falar de Fran, pero vou non facer na súa condición estrictamente de autor, e eu farei o mellor que poida na miña condición de editor para contextualizar o libro que hoxe presentamos, do que vou falar apenas 5 minutos para darlle paso a Yolanda. Hai 25 anos que Fran publicou Persianas, Pedramol e outros Nervios. Seguro que moitos de vosotros recordades ese libro. 4 anos despois publicou Tortillas para os obreiros, que era un libro que tamén recordaredes que publicou en Espiral no ano 96, e probablemente esos dous libros foron referenciais para a poesía galega dos 90, do que, digamos, a poesía dos 90 da que Fran é un dos poetas máis destacados e con maior continuidade no momento actual. Aqueles dous libros foron e son e continúan sendo textos tan rompedores como esta Terraza. Eu creo que nesos 25 anos Fran non perdeu un ápice nin do seu entusiasmo, nin da súa potencia, nin a súa palabra. 25 anos nos que el, que tamén é narrador, que tamén é xornalista, que tamén é editor, nunca perdeu a súa condición de activista da poesía. E probablemente nesta súa condición de poeta e de activista da poesía leva desenvolvendo un labor, a verdade que me parece que é unha obra de un auténtico xigante, para chegar a poesía a rapazada, para chegar os textos poéticos, a formación do lector e da lectora literaria. En este ámbito de activista da poesía, pois Fran, a verdade é que ten publicado desde hai máis dunha década libros que son hoxe absolutos referentes, desde ese Poetízate, que é unha antoloxía de poesía contemporánea, de poesía galega, da que esta semana encargamos a 14ª edición, son apenas 11 anos. Eu creo que probablemente debe ser o libro de poemas máis vendido da década en Galicia e en galego. Prácticamente, e non quero caer no ditirambo, pero estou convencido de que o que vou a decir así o é, até reinventar prácticamente o xénero da poesía infantil na nosa lingua, con libros que todos coñecedes, que son Claves, Cidades, no 97, O meu gato é un poeta, ou xa este máis recente, Poemas virollos para ler cos ollos. Digamos que son libros, pero que tamén son espectáculos, que tamén son textos que o propio
poeta humaniza en contacto cos rapaces. É unha obra súa en permanente conversa, en permanente diálogo co seu tempo e cos formatos da edición. Eu creo que isto é moi importante no traballo que está facendo Fran na última década e que realmente creo que culmina de alguna forma esa etapa neste libro que hoxe presentamos. Un libro que creo eu, é dicir, que sintetiza, que reúne pois, boa parte das preocupacións de Fran alrededor da cuestión do formato, que é unha cuestión da que logo vou falar porque me parece que neste libro é moi importante, e tamén pola súa ollada sobre o conformismo do tempo actual, por utilizar un termo o menos marcado posible. O interese polo formato hibridado, que é o característico da edición actual, da que todo o mundo fala, pero da que prácticamente ninguén fai nada. Porque sobre esta cuestión do formato hibridado, pois convén non quedar como atrasados, pero a maior parte tanto da narrativa como da poesía galega actual son estrictamente textuais, é dicir, son moi poucas os hipertextos que se publican e que se crean na nosa lingua. E esta cuestión Fran a leva abordada coa mesma teimosía que discreción, e hai pois unha obra poética que publicou aí 2015, que é poesía electrónica e crossmedia, na que Fran explorou as posibilidades expresivas das novas tecnoloxías, que probablemente pois é unha obra que non aparece nas antoloxías de poesía actual e é probablemente pois unha das obras máis destacada, pois tanto pola súa ollada poética como pola investigación ao redor do formato. Terraza é un libro impreso con edición extendida ao formato digital por medio dos códigos QR. Gonzalo, este é un libro que se lee nunha man con un libro impreso e noutra co teléfono. Creo que para sacarlle o partido que ten, pois hai que facelo así. A veces, bueno, pois pode parecer unha situación un pouco extraña, probablemente con os iPads aínda pois pode ser máis vistosa a lectura, pero bueno, en todo caso pois é un modelo de edición extendida. Eu realmente coñezo poucos precedentes deste carácter e que foran abordados con semellante radicalidade. É un libro, insisto, para ler co móvil nunha man e coa outra co libro impreso. Ten apenas 80 páxinas impresas, pero ten as posibilidades de navegación por moitas outras, e forman de xeito que é un libro que é unha triloxía. É un volumen que é unha triloxía, porque este libro remite a outros dous libros, a ese Poética de 2015 que está na rede, que todos podedes identificar, e a outro libro que é O Estado de Malestar, que é ese libro que Fran ven escribindo dende decembro diariamente en Twitter, diante dos nosos ollos diariamente, asumindo as limitacións dos 140 caracteres como un potencial creador. Ambos os dous libros están, tanto Poética como O Estado do Malestar, están na rede, pero son accesibles directamente dende os códigos QR de Terraza. En Terraza pois é moito máis que un libro impreso. É un libro, insisto, de formato hibridado, de edición extendida, que ten
unha exploración destas posibilidades que, desde o meu punto de vista, é modelo. Ben entendido que probablemente dentro de 2 anos haberá outras posibilidades, na medida que os soportes digitais son moito máis frágiles que os impresos, que son máis conservadores. E xa para rematar, é inevitable que eu tamén exprese unhas palabras alrededor da ollada, porque este é un libro que se escribiu sentado, porque hai libros que se poden escribir de pé ou camiñando, pero este é un libro sentado, pero sentado nunha terraza que eu identifico, bueno, pode haber debate de onde é a terraza, pero bueno, imagínome onde é, porque é un tiro desos que agora están de moda en Vigo vertical. E onde o que é esencial en este libro é a ollada, é a actitude de Boyer que o poeta adopta durante varios meses de observación, e onde o proceso da propia escrita forma parte dos contidos esenciais do libro. A ollada e a escrita non son a mesma cousa, como a vida e o poema son a mesma cousa. Eu, de algún xeito, esta mañán, creo, onte, lle decía a Fran que hai un verso en poética que creo que é o que resume para min a intencionalidade de Terraza, que é un verso que a súa vez é un hipervínculo, é dicir, que remite a unha peza audiovisual que é a flor da poesía renace da crise bancaria, e probablemente é un verso que resume moi ben o que é temáticamente Terraza, que o texto escrito por un poeta que é un vixía, que tamén é un verso que se utiliza. E ele dice, escribindo poemas sobre os que me rodean, síntome como un axente dos servizos de inteligencia dun suposto exército literario. E o protagonismo Despois hai outra cousa que teño que decir, porque quero escoitar tanto a Yolanda como a Fran. Na obra de Fran, na obra narrativa, en todo a súa obra literaria, os animais son moi importantes. Os títulos, non vou a... Pero es que en este libro, de verdad, que eu, no meu exemplar, iba escribindo, porque me gusta moito escribir nos libros, os animais que van aparecendo en cada páxina. E a ver, ti tamén, Yolanda. Eu suliñaba os animais. Os animais, bueno, pois claro, aquí inevitablemente... Porque aparece un caimán nunha terraza. Inevitablemente, falando de terrazas, pois ten que haber pombas, non? Teñen que haber pombas, e mesmo podía haber hasta gaivotas, que non sei se hai, creo que... Gaivotas hai. Bueno, hai pombas, pero claro, pero tamén hai iguanas, hai camaleóns, hai caimáns, hai xirafas, hai pelícanos, hai chimpancés, hai koalas, hai ácaros, vermes, moscas. En realidad creo que son metáforas do comportamento animal que poden ser tamén metáforas do comportamento do ser humano. E xa por último, para que fale Yolanda, Terraza é unha... Eu tratei así de resumir, non? Porque sei que son moitas máis cousas, non? Pero é unha ollada poética hibridada sobre o actual estado do malestar, porque claro, o libro que Fran está construindo diariamente diante e compartindo cos lectores e lectoras, probablemente está compartindo tamén esta ollada. Hai no remate do libro un código QR
de tamaño máis grande. O tamaño na cuestión dos QRs non importa. É unha das cousas onde podemos remiten igual que os QRs podan ser dun metro de alto que podan ter 15 centímetros. Eso non. Pero non sei por que razón é un código de tamaño máis grande. Podes enseñarlo? Sí. En realidad eu viñen aquí de azafata. Pois ese código QR remite a un texto que está no blog de En Cabra Afanada. Fran, que pois, é dos blogueiros máis veteranos, se non o máis veterano que coñezo, titulado Renuncia, co que aparentemente finaliza o libro, non? Pois eu aí vos recomendo que se queredes mergullarvos en terraza, eu empezaría por Renuncia. Moitas gracias. Manolo dixo, vou falar 5 minutos, agora xa me sacaches todo da boca. Eu vou dicir o mesmo igual de outro xeito, porque Linterraza, logo antes de chegar... Hola. Veñen os de Navia. Os de Navia? Os de Navia. O C13, non? O C17, por aquí. E logo entrei nun estado febril, co cal e decía Fran, sinto, isto parece unha declaración de amor, pero sinto non terche escrito algo bonito, porque non sei en que estado estaba exactamente cando escribín isto, porque estaba, non estaba sentado como a ti, estaba un pouco na cama, e logo, bueno, estamos nunha casa común, un coñor de pé porque sou moi ansiosa, sempre xa sabedes, teño que moverme. Estamos nunha casa común que é Cartabón, que é o nexo de unión, e gracias a esta librería, porque eu coñecín a Fran hai 20 anos, non sei se te lembras tú. Na época Brabú. Na época Brabú, pode ser. Eu que era moi tímida, sigo sendo moito, hai 20 anos, Maribel e Gonzalo me dixeran, ai, presenta a Fran, que eu xa te lía, non sei que tiñas antes, bueno, Persianas e Pedramol, claro, sí, algo así, telera. Presenta a Fran libro en Porriño, Territorio Ocupado. Sí, non? Sí? E digo, pois vou ali, lle compro o libro e digo, e te pedín que o asinaras. E como son tan tímida, digo, é para meu abuelo. Co cal, teño ese libro secuestrado nunha casa que non podo acceder por desestructura familiar, e está ali aí, pois 20 anos o libro, nunha casa que non podo entrar. O sea, o día que eu poda entrar nesa casa, recuperarei Territorio Ocupado. Que poético me quedou, recuperar o Territorio Ocupado. E, bueno, logo a realidade, pois si tú non sabías eso, pero si te pedí unha asignatura para meu abuelo e era para mí o libro, pero, en fin, son cousas que ten a timidez. E, bueno, nada, e nos une bueno, os tres somos asiduos deste lugar. Eu, entre outras cousas, traballei aquí, co cal, imaginades, non? Bueno, e Fran ten unha longa trayectoria como cliente e como amigo. Explotamos aquí, creo que cambiaste a mellor, Onde está Rocío? Rocío, moito mellor. Bueno, escribín algo, porque isto a mí de falarse me dá fatal, e entón empezo a facer o Club de la Comedia en vez de facer unha presentación dun libro, e aquí vai, a ver si non é demasiado delirante. Bueno, Fran volve a posicionarse con Terraza na disidencia, esa trincheira inherente á súa escrita, caracterizada por unha rebeldía a ralentí, infiltrada, abastecida de palabras certeiras, frases destras, versos sobrios e, sobre todo, inzada de reflexión situadas lonxe do adoutrinamento. É unha insumisión a que practica Fran Alonso desas que, mentres nós, alleos a estarmos lendo arrentes dun campo de minas, algo que non esperamos implosiona, cara aos nosos adentros, cara ás entrañas, e quedamos desabrigados, desarmados, impregnados dunha sensación crúa que logra fendernos e esfolarnos, abrirnos a carne sen máis remedio que entregarnos a súa lectura, a él, a súa rebeldía, a súa escrita. De Fran xa coñecemos a súa vocación de escritor solidario desde aquelas crónicas en Territorio Ocupado saharaui nas que denunciabas a situación dos refuxiados nos anos 90, a esa humanidade coa que trata sempre os males mentais provocados por alienacións varias, os idades, os traballos, as relacións, todas as sumisións ao cabo.
pasando polo inconformismo e tamén pola denuncia do vivir indigno en todas as súas dimensións. De aí que Fran sexa, ademais, un escritor solidario. Un escritor solidario, un escritor de rastreo. Como eses cans de olfacto prodixioso que dan coa caza batida polas escopetas traizoeiras, el tamén cheira, desde a distancia, as fisuras das que emana a ruindade das vidas sometidas á rutina. E a elas, a ruindade e a rutina, a quen lle segue o rastro ata localizalas e apresalas cos dentes. Escríbeas, despois, coa habilidade do depredador, pero non dese depredador que se nutre da presa para saciar a fame, senón daquel que, ademais, se irmanda con ela, exhíbese xunto a ela. As súas son capturas despoxadas de artificio, pois deixan constancia do noso destino común e irremediable. Tal vez sería mellor dicir entón que Fran Alonso, ademais dun escritor solidario e dun escritor de rastreo, é un escritor de rescate. Como eses cans áxiles que ladran na tobeira dos accidentados ata quedar afónicos coa esperanza de que alguén escoite o seu alboroto e acuda a liberar os feridos da agonía e os axude a asomar entre os cascallos. Estes son os personaxes aos que Fran entrega as súas historias. Anónimos, os que, sen necesidade de encomíalos como heroes, recuperalles a voz. Bueno, e falando de poesía, eu diría que Fran, ademais, é un moderno, aínda que para chegar a hipster lle falte barba, porque cando pensábamos que estaba todo inventado ou moi mastigado, vai ele dalle unha volta. En Poética, por exemplo, o seu antepenúltimo poemario renegou do papel, como dicía Bragado, o papel que se supón que a quimera de moitos ou de todos os escritores e escritoras, ou da maioría, e lanzouse a indagar nas posibilidades que ten o virtual. E Fran recuncou hai uns meses nesta teima do virtual, abrindo en Twitter o perfil Estado de Malestar, onde a razón dun chío por día dispara ráfagas de vida, e digo vida coa amplitude que abrangue esta palabra. Pesares, incomodos, perdas, esperanzas, mentiras. Segundo Fran, un escritor non é outra cousa que unha persoa cos intestinos abertos a que se lle escapan os líquidos da vida para manchar o papel. Terraza está publicada en papel, pero comprobaredes tras cada páxina ou cada dúas como a lectura vos devolve a rede. Uns códigos QR inesperados sementan o libro. Con eles, a lectura convírtese nese alento antolladizo que, como sucede co fol dun acordeón, seducirávos, arrastrarávos e freará en seco para que batades con algún eco da melodía da desolación que soa na terraza. Con todo, a sensación que a mí me quedou é que Terraza é un caderno de campo. Podería ser un diario, vou exagerar un pouco, do naturalista Charles Darwin. Darwin, fascinado polo descoñecido, embarcouse nunha viaxe de exploración arredor do mundo, cuxo cometido máis destacado foi o de observar e anotar o observado. Naquel tempo, o aliado na expedición foi o bergantín Beagle, botado no río Támesis en Londres. Hoxe o mundo deixou de ser o lugar enigmático e afastado que era na época de Darwin. Hoxe todo é global. É por iso que hoxe, para registrar a realidade, tal vez abonde con ir abastecidos do mesmo caderno e o mesmo lápis que usaba Darwin, regados por un café neste caso, e elixir como testemunha aliada a unha terraza, en lugar dun bergantín. Por exemplo, a terraza da cafetería Hobbit, en Pi Margal, en Vigo. E sentar en calidade de voyeurs, pero non como eses miróns que gozan coa sordidez do alleo, senón como eses outros que, non sen pesar, confirman observando os fracasos dos demais os seus propios. Fran Alonso séntanos canda el nesta terraza, que podería ser calquera outra, de calquera barrio, cidade ou país, e convídanos a compartir mesa e silla e parasol e pombas e todos os demais bichos para que comprobemos o irreversibles que son as marcas do tempo. Esas erosións irreparables que, máis que gretarnos a pel, gretannos as ganas, a enerxía, a fe. Esas erosións que nos sacuden e nos sitúan no único devir implacable, o feito de estarmos abocados á morte. Terraza é un compendio, pois, de moitos asuntos. É un lapso na rutina para entregarse á vida contemplativa. E cando digo contemplativa refírome non só ao feito de observar, de por freo o ritmo imposto para tomar alento, ver fluir a rutina dos demais desde a nosa propia, senón que tamén me refiro a esa connotación relixiosa de quen medita. Terraza é unha mirada asombrada acerca das xentes que nos rodean, que en ocasión son xentes e noutras é fauna,
pombas, iguanas, caimáns, elefantes, gansos, camaleóns, gatos, ácaros, un aquel de realismo máxico descarga aos clientes da terraza do peso de seres humanos. E, por outra banda, lémbranos cantas veces adoptamos conductas animais, domésticos ou salvaxes, chegando a mimetizarnos con eles. Terraza é unha banda sonora para días idénticos. Nela deixan a súa pegada en motos nerviosas e autobuses disciplinados. O mar e parte das estacións coas súas mudas cíclicas tamén participan no coro. Nas mesas de Terraza consumen bebidas e consumen a vida. Persoas de todas as xeracións. E a cada tramo de idade adoita serlle inherente un comportamento similar. Adolescentes que exhiben a soberbia da inmortalidade, mulleres de mediana idade con todo e nada que contarse, un home impedido carente do corpo que un día lle pertenceu, e o autor, completando a paisaxe que escribe. Que ironía, eu, que deploro esa imaxe tan estúpida e carbónica do escritor que emprega as cafeterías para compoñer os seus poemas e acabo deste xeito. Terraza é tamén un reflexo dos estratos sociais. Moitas das persoas que por ela transitan son improductivas para a sociedade. Xubilados, parados, marxinais, pero a Terraza destrona o statu quo. Ese é ese estado das cousas, este equilibrio vital que cremos temos, non é equilibrio. Ese nin sequera é vital. Ese máis ben todo se alicerza no inestable, no insán, porque os personaxes produtivos de Terraza están sometidos a varios réximes que os afogan. Por exemplo, o réxime laboral, onde no entreacto dunha desas xornadas de produción sen pausa, a Terraza bríndalles un espazo para o sosego. Ou o réxime virtual, un xugo imprescindible para asistirmos hoxe en día, pero que tamén supón un respiro ao réxime da realidade, porque o real, o cabo, non é máis que o réxime da rutina. E os espectros da rutina son eles, os personaxes da Terraza, que vimos sendo nós, todos e todas nós, os que non temos intención, nin forzas, nin cartos para desafiar o sistema, os que confluímos na Terraza nos intervalos ridículos que nos conceden as ocupacións. Gracias, Fran. Bueno, que decir agora, non? Decía Yolanda que a miña poesía, supoño que en Terraza, implosiona, non? Eu creo que lle lean un texto como este, impresiona. Non, que va. Sen dúbida, impresiona, non? De feito, estou impresionado. Realmente, non hai palabras, non? Para agradecer, pois, unha lectura dese tipo. Bueno, quero facer os agradecementos, empezar facendo os agradecementos. Empezo xa por Yolanda, que foi a última en falar, amiga desde hai moito tempo, unha escritora excepcional, a que admiro en todo o que fai, e non é a devolución da pelota, é real, é dicir, é así. E creo que acabo de ler o mellor texto que se fixo nunca sobre un libro que eu escribise. Con respecto a Manolo, evidentemente, que vou decir, igual que a él tamén me costa decir algo, non? Unha persoa coa que convives día a día, non? Sobre todo, quixera agradecerlle esa confianza que el ten pois no tipo de poética que levo a cabo, non? Dicir, na aposta híbrida polas novas tecnoloxías, na que el confía plenamente, e que ademais non é fácil, non? Porque, bueno, vivimos nun tempo en que aínda é un tempo moi tecnoloxizado, pero aínda a impronta do papel é moi forte, non? E o prestixio do papel é moi forte, polo tanto, calquera paso que se dea fora do papel sempre é un paso que implica un certo risco, e eu sei que Manolo cree profundamente neses riscos, non? Que creo que hai que dar, sin dúbida ninguna. Así que moitas grazas. Que decir de Cartabón? Durante os 10 anos que eu fui un veciño deste barrio, era a miña casa, non cheguei a ter cama aquí, pero casi, non? Podemos pedir, ya teñen aí un hueco aínda. Quizáis non tiña cama porque daquela non había tanto espazo e era moito máis complexo, non? Pero hoxe sí sería posible.
hai canto, hai 16 anos, creo. Hai 16 anos fixemos este libro conxuntamente, mini relatos, un libro que, bueno, naquel momento quixemos impulsar a narrativa brevísima, que ano foi, o 2000? 2001, xa non sei, 99, ano 99, está aquí nos créditos. No ano 99 fixemos este libro que foi asumido, foi iniciativa de Cartabón, e unha iniciativa digna de eloxio, sin dúbida ninguna, non? Feito por ti, por certo. Bueno, feito por min, pero coordinado por min, en todo caso, feito por moita xente, non? Bueno, feito pola imprenta. Feito pola imprenta. Evidentemente, durante eses 10 anos, eu creo que xa o dixen alguna vez, era o meu domicilio intelectual, a librería, non? E nada máis, eu non vou decir nada sobre o libro, simplemente con respecto aos animais, eu quixera decir que como alérxico que son, teño especial cariño polos ácaros. Son os que máis me gustan, o resto, digamos que acompañan os ácaros, que son o meu animal predilecto e o que me fai máis compañía día a día. E nada máis. Tome asento vostede na terraza, por favor. Ahora sí, ahora... Hola. Que te apetece tomar? Pois casi vou tomar un Aquarius de naranja, por favor. Sí, vale, moi ben. Aquí tes... Moitas gracias. E unhas patacas, vale? Gracias. Sin sal. Estupendo, gracias. Gracias, de verdad. Algunha circunstancia inusitada convocou nesta terraza máis dunha dúcia de voces que disparan, comparten, algarean atrasos dun verán enteiro que aínda se resiste a quedar atrás. Se cadra, ante o reto que supón a infrecuente concorrencia, as pombas teñen hoxe 3 cabezas, afoutas e agresivas, máis decididas que nunca. As voces exhiben o ímpeto pasional do reencontro. A forza innata do que comeza. Aínda non están afectadas polo desgaste da rutina e sorben con prazer os seus cafés amargos de media xornada, o tempo que dan conta, en media hora dos sucesos máis relevantes dun período estival habitado por xirafas de longo pescozo. Tamén as palabras son altas e desenfadadas, cantarellas, amoréanse unhas sobre as outras como as pedras dun milladoiro. Detrás de cada unha, que agora escoito minimizadas, deben agacharse grandes desexos que espertan a cobiza dos vermes. Pequenas satisfaccións que o tempo pinta de amarelo e o desengano con sabor mentolado. Quen o sabe? Dentro dun mes as voces perderán ese fulgor que as fai parecer novas. Soarán afónicas, afectadas, humedecidas polas primeiras chuvias de arroz que a vida deita sobre os días detrás de cada reincorporación estival. Ese sabor lánguido e cíclico da vida.
apenas se deteñen. Diante da terraza van e veñen, volven, como cobras que serpean a súa flexibilidade polos campos asfaltados. Circulan e exhíbense como pavos de longa cola. Das motos, namoradas da vida como estúpidos narcisos, e dos seus propietarios e ou propietarias, por amor a primeira vista, sábese que teñen vida propia. Sábese iso e pouco máis. Van e veñen, volven, e pérdense transportando enormes ou pequenos cus de moi diverso tipo e categoría. Cus temerosos, apretados, que se adhiren como pegamento. Cus deformes, abruptos, que sobrepasan os lindes do posible. Cus suaves, confiados, larpeiros como cans. Cus exultantes, un chisco agresivos que menosprezan o aire que respiran, por vaidosos. Cus desfeitos, maltratados, de pedramol. Cus acomplexados, en alerta. Cus recheos de por spam. Cus viaxados, cosmopolitas, abertos ao mundo. Abertos ao mundo. Van e veñen, e volven as motos. Pérdense montadas por traseiros que se amarran os seus lombos coa seguridade de sentir o universo baixo as nádegas, con esa arrogancia impresa da velocidade. Case nunca se deteñen porque van cara a ningures. Pasan fugazmente por diante da terraza, emiten gorgolexos apresurados, ateigados de ansiedade, ou miañan erguendo o rabo e estirando o pescozo como a cebras tristes e ruidosas. Escoitanse moito e apenas se deixan ver. Intúese que circulan para rachar clandestinamente o aire e alcanzar esa quimera do infinito. O infinito. Cinco adolescentes sentadas nunha mesa moven os dedos sobre os móviles como se movesen os fíos das súas vidas. Se cadra, a vida é para elas unha tecla que se pulsa cun tempo de permanencia, que rescinde, aínda que lles pareza indefinido, mentres os gatos desta rúa lles lamben as mans infatigables. Con cada dedo pulsan en voz alta esa alegría inconsciente tan contagiosa daqueles que están a espertar a unha vida que os atorda. A adolescencia debe ser en realidade unha mensaxe equivocada e sen destinatario do futuro que está por vir. E nunca o porvir foi tan incerto como cando pulsas as cegas unha tecla tras outra sen que a idade che permita demasiado atender as teclas que pulsas. Apenas falan. Só comentan as contestacións do WhatsApp ou un fío parvo das redes sociais que as fai rir. Será por iso polo que no fondo me dan envexa. Como molaría agora renovar a vida pulsando algunha desas teclas en destino. Se hai algo que me irrita, é a insoportable levidade dunha mosca. A mosca é o máis parvo de todos os seres do reino animal. Incapaz de medir o perigo que a rodea, compráceme eliminala
sen o máis mínimo remordemento. A súa presenza nesta terraza non é fatigosa, pero hoxe as da súa especie roldan por aquí impregnando aire dun indesexado sentido do absurdo. Espantan o pelo dos koalas, impacientan os clientes. En cambio, sinto certa estúpida tenrura ante as pombas que agabean as mesas e mesmo admiro a teimosía corsaria coa que me roldan. Son dúas varas de medir, contradictorias. Un individuo de expresión desagradable sae do interior da cafetería cun vaso na man, o xornal noutra e un cigarro sen prender na punta dos beizos. Senta fachendoso na terraza, espertando o resentimento dos ácaros. Fuma e o seu fume nocivo esvaécese no aire coa xilidade despreciativa dunha moto acuática que surfea polo asfalto. Pregúntome sorrindo se as moscas que respiran ese aire tóxico serán fumadoras pasivas e verán afectados os seus pulmóns, dos que a especie debe carecer. Trato de ignoralas, pero non podo deixar de matinar que, por moi cretinas que sexan, no fondo, as moscas semellan inmensamente máis felices que o cretino que fuma cun vaso na man. Escribir poemas nunha terraza como esta é un feito raro que en boa medida me deixa nu en plena rúa. Non. Escribir poemas nunha terraza como esta é un feito extraño que en boa medida me deixa espido en plena rúa. E non é que me importe exhibir o meu corpo, pero moléstame que me lean a conciencia cando estou a escribir. E non é que me importe exhibir as miñas nádegas, pero moléstame que me lean o pensamento cando estou a escribir. Escribir poemas nunha terraza como esta é un feito extraño que en boa medida me deixa espido en plena rúa. E non é que me importe exhibir as miñas nádegas, pero moléstame que me lean o pensamento cando estou a escribir. Non obstante, todo isto prodúceme unha certa dependencia desconcertante. Un día máis hai pouca xente na terraza, cando menos a estas horas. Unha mesa está ocupada por dúas mulleres con expresión de cansancio. Unha mesa está ocupada por dúas mulleres con expresión de fastío. Agora chega un home que se sitúa xusto detrás de min, de tal xeito que non podo velo. Teño coincidido con el e habitualmente acomódase na mesa de diante, de costas a min, pero estes días anteriores debeu sentirse incómodo comigo detrás. Agora, esborranchando poemas, son eu o que se sinte vixiado. Sinto como repasa o xornal e agarra con violencia as follas para que o vento non as leve. Iso soame. E non as devoren os caimáns que andan por baixo das mesas. Por baixo das mesas. O día está despexado. Na terraza nunca dá o sol a estas horas, pero hai un vento desagradable que embiste con vómito frío contra o corpo. O home do xornal ten un xeito extraño de lelo, pasa as follas a máis velocidade que o vento, sen apenas deterse ningunha.
Non o vexo, pero percibo o ruido das follas ao pasar. Probablemente busca unha noticia que lle guste. Probablemente busca unha noticia que o compraza e ignora todo o demais. Agora escoito o ruido da súa culler que bate contra a louza na cunca do café. Nun intre en que estou absorto neste entolecido acto de escribir, achégase unha das mulleres da outra mesa, rompendo a distancia de seguridade, e preguntándome se vivo no mesmo lugar ca ela. Identifícase como a miña veciña. E, efectivamente, facendo esforzos, recoñeza como tal. Como sempre nos cruzamos no coche, dime, non estaba segura de que foses ti. Eu ni siquiera recoñecía, así que estaba lonxe de imaginar que aquela muller de expresión indiferente que senta na terraza era en realidade a miña veciña, a uns cantos kilómetros de aquí. A coitada dirixe a súa ollada curiosa ao meu caderno e ignora os meus ollos. O sea, ollada. A coitada dirixe a súa mirada curiosa ao meu caderno e ignora os meus ollos. Non. A coitada dirixe a súa mirada curiosa ao meu caderno e ignora que os meus ollos a converteron nun personaxe desta terraza na que me sinto como un guardián entre o centeo. Como un vixía entre o centeo. Como un vixía entre o centeo. Un home cun maletín chega acompañado dun igual con traxe e gravata. Son aves insólitas con plumaxe de Harley Davidson en aterraxe improvisada. Esta é unha terraza de barrio sacudida pola crise da xente sen terraza. Estou prácticamente só, exceptuando os homes anteriormente referidos. O camareiro serviume como pincho un inaudito fermento de embutido. Pregúntolle se ten tortilla, pero dime que non hai quen a pida. Os obreiros están no paro e os parados nunca asoman a terraza. Os parados non poden nin moverse. O mundo encolle e muda, mentres un feixe de termites lle devora os pés. Tamén os cus. E mesmo todas as letras do alfabeto para deixalos en palabras. As pombas continúan a bater as ás cun ruido elástico arredor das mesas. Se esta terraza tivese clientes, alguén lle faría unha foto para subila a Instagram. Neste tempo as persoas entretémonos deixando pegadas nas redes sociais a xeito de polgariño. Os dous homes, o do maletín e o da gravata, érguense a xiña, deixando claro que no seu estatus o tempo é ouro. Caen pequenas pingas de sangue entre as mesas, procedentes dos bistés tendidos a secar entre a roupa das ventás. Dúas mozas que arden envoltas en chamas pídenlle ao camareiro consumicións refrescantes. Falan en voz alta con ton indignado e marchan 5 minutos despois. No aire queda un cheiro preñado, animal, pois alguén sementou a mañá cunha rabia de chimpancés. Pregúntome outra volta como é posible que esta cafetería sobreviva.
na parada estaciona un autobús que vai bastante cheo. Chámame a atención que a inmensa maioría das persoas que viaxan nel son mulleres e lanzan unha ollada fuxidía a través das xanelas. Por diante pasan camiñando velliñas apoiadas en bastóns que non se deteñen máis que para revisar os medicamentos que lles dá a Seguridade Social. Miran a terraza como se fose algo que non estivese ali. Hoxe sinto que este lugar me está a engulir e conmigo a todos os xa improbables poemas que me poidan quedar por escribir. Secan as linguas lácteas das iguanas e percibo un baleiro enorme na terraza que me arrastra canda así. Non volverei. Cando paso por diante, descubro os restos esmagados das linguas das iguanas, arrastrados polo frío, a chuvia e o paso dos autobuses, e non me deteño. Non volverei. Non volverei a evocar as voces difuminadas como espectros entre as mesas da terraza e as gaivotas aterecidas. O silencio hostil aderiuse ás cadeiras e o camareiro está mudo. Apuro paso para non contaxiarme. Non volverei. Non volverei. Moitísimas grazas a todos e a todas pola vosa asistencia, por acompañarme hoxe aquí, por estar dándolle calor a este acto de presentación de terraza e a esta pequena performance que eu acabo de levar a cabo. Este libro, efectivamente, é un libro de barrio. É un libro de barrio, e a proba de que é un libro de barrio é que hai un poema dedicado a un mendigo. E outro día recibí un WhatsApp que me enviou unha persoa que vive no barrio, que ademais está sentada aí, que é Miguel Alonso Diz, cunha foto na que aparecía unha persoa, ese mendigo, e me dixo, e decía no WhatsApp, decía, moloume moito atopalo en terraza. E eu dixenlle, carallo, recoñecíchelo, porque non lle dixera nada, ¿no? Evidentemente este é un libro de barrio. Moitísimas gracias.